Árbores e postes caídos, estradas cortadas, baixos inundados, lugares en rede eléctrica durante horas por mor da caída duns 1.400 raios que chegaron a tocar terra. A borrasca que afecta a nosa comunidade dende o luns deixounos case 200 incidencias. A presenza de obstáculos nas estradas foi o principal problema. A caída de centos de árbores e polas obrigou a cortar varias estradas. Tamén o alto nivel de auga fixo que se interrompese a circulación na estrada PO11 en Lourizán. As consecuencias da borrasca fixéronse notar nas estradas galegas. A primeira hora da tarde, un coche saíase da vía na A52 á altura do Pereiro na Mezquita. Logo de varias voltas de campá, o condutor foi ferido e tivo que ser trasladado ao hospital. O certo é que choveu arreo dende a madrugada de onte. A subida da marea na Coruña fixo desaparecer as bancadas da nova plataforma de baño do Parrote. A acumulación das precipitacións tamén inundou baixos, rochos e garaxes, deixando vehículos totalmente estragados. Pois foi o veciño de enfrente que nos dixo que entrara agua, entonces cando baixamos a comprobalo, xa non podemos sacar os coches, xa estaba tiñonos 1 metro de altura. En Fisterra tamén tocou achicar auga en varios negocios dende primeira hora da mañá. Choviu con tanta forza que non daba abasto a salir a auga, tanto por un lado como polo teito. Son tan só algunhas das consecuencias do primeiro temporal deste outono que ainda nos segue mantendo hoxe en alerta laranxa. Que susto pasaron en moitos lugares como Fisterra, onde estivemos onte, Bernardo, un paso dunha borrasca que nos deixa datos impactantes, non? Esa cifra que vimos de contar, Rocío, segundo 112, o temporal deixou preto de 200 incidencias. A maior parte deses avisos estiveron relacionados coa caída de árbores e de polas nas estradas, 110 casos, a máis de 21 cables caídos, 21, terra ou pedras nas vías, 11, e bolsas de auga en 7 dos incidentes. Por provincias, a Coruña foi a máis afectada, rexistrou 74 incidencias, seguida de Pontevedra 55, Lugo 34 e 32 a provincia de Ourense. Non se registraron incidentes de especial gravidade, aínda que a suba da marea obrigou a pechar temporalmente a PO11 en Lourizán, a que une Marín coa cidade de Pontevedra. Agora mesmo continúa a alerta no mar. O aviso laranxa irá pasando a amarelo a medida que vaya avanzando a xornada e un día máis o transporte de ría entre Vigo e a comarca do Morrazo de primeira hora entre as 7 e as 10 da mañá prestou o seu servizo cada 30 minutos, cada media hora, para que os buques se adaptaran a súa velocidade á situación do mar. O vento deixou tamén nas últimas horas rachas superiores aos 150 km por hora en Carballeda de Valdeorras e por riba dos 130 en Muras ou en Viveiro. E tamén moita chuvia temos rexistrada en Rodeiro, na Serra do Faro. Acumuláronse case 88 litros por metro cadrado e rexistros por riba dos 70 nas estacións que Meteo Galicia ten en Fornelos de Montes, Salvaterra de Miño, Avión ou As Neves, na provincia de Pontevedra. A partir de agora e o que resta de tarde agárdase menos auga, pero non confiémonos, non nos confiemos. Mellor seguir cos paraugas a man e mentres pois toca valorar estragos, como os provocados por un poste telefónico derrubado polo temporal aí en Carballo, obrigando a cortar unha estrada. Belén, como van os traballos para reabrir o tráfico? Pois sí, Bernardo, os traballos para reabrir o tráfico por hora están parados. Isto aconteceu a pasada noite, entón por agora está sinalizado, pero como podedes ver as miñas costas, pois o poste da telefonía móvil sigue aí. Isto, claro, Manolo, é un problema para os veciños e, sobre todo, aquí o que hai que dicir é que foi unha fortuna que non pasase nada, porque foi polo noite isto, contame. É que isto sucedeu de noite. Se chega a suceder, pois a unha hora que haxa tráfico, como poden ser sobre as 7, 8 da tarde, eso sería moi peligroso, porque pasa unha gran cantidad de coches de xente que está retornando do seu traballo. Hoxe que estamos de noite prácticamente ás 7 da tarde, imaginademos o que podría suceder. E a cantidad de coches que teñen que estar girando aí, que non sería necesario retrasando a señala arriba ao seu sitio. Pero isto non sei quen é o que leva o control. Claro, se isto chega a pasar polo día, contabas antes, Manolo, que por aquí pasan moitos camións, pasa o autobús do colexio, podría ser unha desgracia grande, porque ademais vemos que, bueno, é bastante grande de dimensións. Isto é, vamos a ver, o que sucede en todos os sitios. O abandono das líneas telefónicas estámoslo vendo, e que non conseguiremos nunca que volvan a poñer nun estado decente. Digo perfecto, pero por lo menos decente. Mire, ti estabas na túa casa, oíches eses refachos de vento, como foi a situación? Hubo un momento de noite que hubo un temporal de vento forte, pero quizás non tendría que chegar a isto se non houvese un abandono previo que hai nas líneas telefónicas. É verdad que sí, que soplou forte, sí,
Pero non tendríamos que chegar a isto estando os postes no seu estado. Vale. Agora, os veciños de aquí poden acceder porque sabedes un pouquiño pois as rúas que hai, pero a xente é unha carretera de moito tránsito, que ten que facer ahora? Un desvío moi grande? Ten que facer un desvío aproximadamente de 1 kilómetro. O sea, que non sería necesario, porque isto poñendo un morto aí, isto sería, pois, en media hora, unha empresa decente o pon en pé, sin problema ningún. Pasan camións, pasan autobuses, pasa todo. Isto é un abandono. Moi ben, pois moitas gracias, Manolo. Xa vedes, compañeros, esperemos que veñan a Xiña a retirar este poste. Grazas, Belén. Pois non me extraña o disgusto que ten aí Manolo. Como lles dicíamos antes, non saímos da provincia da Coruña porque desta volta nos situamos en C. Tamén se chama Manolo, o home co que te atopas, Miguel Mandallo. Fíxense o estado no que quedou a súa embarcación, Miguel. Pois sí, Rocío, por favor, mirade como quedou a embarcación por culpa do temporal. Estamos con Manolo, que é o patrón. Manolo, contanos, como aconteceu todo? Aconteceu de madrugada. Me chamaron a primeira hora da mañán un compañeiro que non encontraba a miña embarcación no seu fondeadeiro, e despois investigou ele e me dixo que estaba nas pedras. E foi cando vin para aquí a intentar recuperala. Como a atopaches? Xa, home, estaba golpeada, porque o oleaxe era fuerte, o vento tamén, non? Estaba nas pedras. Estaba a marea baixa e iba a intentar sacala nese momento. Pero tuve que ir a capitanía, porque estuvo aquí o capitán marítimo, a facer unha declaración. Cando volvín pa embarcación, despois me chamou o capitán marítimo, que tiña que chamar a costas, despois chamei a costas, e ven costas aquí, bueno, o tempo foi pasando e a marea foi enchendo. Total, que despois costas era do Estado e me dixeron que agora que as competencias novas non, tiña que chamar a costas de Galicia. Claro, foi moito trámite, non? Moito trámite e ao final a embarcación a temos así. Claro, ti crees, tras investigar un pouquiño, que foi culpa do morto, non do amarre, non? Sí, foi culpa de abaixo porque nos reforzamos todo no bran e puxemos amarras novas e todo novo. Pero, abaixo de todo, mirei unha vez que a marea baixa e vin que os grilletes estaban ben e non sospechei nada. Para ti, evidentemente, son perdas económicas, pero tamén unha perda sentimental moi grande, non, Manolo? Hombre, claro. Non te preocupes, Manolo, de verdade, son cousas que pasan. Moitísimo ánimo. E, compañeiros, xa vedes a forza que pode ter un temporal. Pois tremenda, Miguel, é unha aperta moi forte para Manolo, consternado, pois normal. Vaya disgusto. Temos a conexión con Ana Laje de Meteo Galicia. Que tal, Ana? Moi bons días. Bueno, aquí estamos repasando, non, as consecuencias desta borrasca que eu dicía que, bueno, cumpliuse completamente a vosa previsión. Que nos espera hoxe en Galicia, Ana? Pois para esta xornada, unha vez que esa borrasca que comentades xa se move polo Cantábrico, o que quedamos hoxe nesa zona detrás da fronte, que é a zona que leva ao que se chama a descarga postfrontal, é dicir, os chubascos, intervalos nubrados con chubascos durante a xornada. Hai que dicir que estes chubascos xa foron máis frecuentes nas primeiras horas da mañá, agora no que queda de día cada vez irán facendo máis ocasionais. Pero isto non debe levarnos a pensar a unha melloría de tempo a curto prazo, porque realmente esta vindeira noite novamente imos ter a chegada doutra fronte. Agardanos outra fronte nos vindeiros días. Esta noite vai chegar unha fronte polo Atlántico que vai deixar ceos con abundantes chuvias intensas, especialmente no oeste e suroeste da provincia da Coruña. Poden acumular máis de 40 litros por metro cadrado en 12 horas, especialmente durante esta vindeira noite. E xa mañá, durante o día, a fronte progresivamente irase movendo xa cara ao leste e iremos quedando novamente nunha situación xa de chubascos. Cando teremos esa melloría do tempo? Cando sairemos destas situacións meteorolóxicas adversas? Na xornada do sábado. Bueno, pois, Ana, quedamos con ese horizonte contentos, a verdade, de que a fin de semana, polo menos, poderemos disfrutar un pouquiño de bo tempo. Unha aperta, Ana, grazas por atender a chamada do termómetro. Unha aperta, gracias.